Temos moitas compañeiras que están xa nas cadeas, temos moitas compañeiras e compañeiros que están por entrar e parecenos que a barbarie do Partido Popular ten que paralizarse de unha vez por todas. Pois eu levo 7 anos, hostia, 7 anos esperando a que se faga justiza. Inventaron toda unha tramoia porque eles saben, os realmente denunciaron que non están aquí hoxe, os uniformados, non están aquí, eles saben que eles fixeron moitas cousas malas, que fixeron estafas, fixeron moitas cousas, que eles saben, eu sei moitas cousas tamén de clubes de alterne e que teñen que tapar e queren que eu estea dentro para que eu cale. Creo que non vai pasar nada, arquivarán, subixeirán, como lle chamen, me deixen en paz. E a ameaza esa que me fixo un número da policía de que se non entro desta ou entro da seguinte, que a dixa xa, cal vai ser. Non ando con droga, non ando con mulleres, porque tiven 5 chamadas pedíndome droga, 4 chamadas pedíndome mulleres, ni unha cousa ni outra. Eso sí que fai que me depresión. Fai todo iso é unha historia macabra.